Boa tarde, benvidos. Gracias por estar aquí en días como este, que parece que o máis xeitoso é non sair ao exterior, pero cando hai un motivo como este e un se desplaza para participar en algo verdadeiramente notable, pois a satisfacción ten que dominar a unha persoa. E estamos... É que sempre se dixe, é tópico, decir, parece que foi onte. Parece que foi onte, fai casi un cuarto de século, que un grupo de amigos de Manolo Rodríguez, xunto co alcalde especial amigo de Manolo Rodríguez, pensamos que había que facer algo especial para un home especial, un home de Paradela especial, que tanto se preocupara polo seu povo e que tanto destacou no mundo da poesía e no mundo da sociedade. E xurdiu a idea deste certamen, e como os anos canto maiores vamos, máis velozmente transcorren, a min pareceme que foi un suspiro estes 20 e tantos anos que levamos co certamen Manuel Rodríguez López, e hoxe preséntase o libro que fai o número 24 e estamos xa pendentes de fallar a edición número 25, máis rotunda, do certamen literario que o Concello de Paradela dedica a Manuel Rodríguez López. Para calquer, os premiados sábeno moi ben, para calquer persoa que se dedica á escrita, é importante un premio literario. E é importante, pois, polo diploma que se recibe, polo importe metálico, pero o verdadeiramente importante é que se publiquen os traballos e que estes traballos queden a disposición de todo o mundo aos que poida interesarlles. A virtud esencial de Paradela e a virtud esencial deste certamen é que desde o número 1 foronse editando os traballos premiados, de maneira que en este momento Paradela posúe 24 libros do certamen literario. Libros que empezaron sendo libriños modestos ao principio, que foron mesmo tamén o tamaño físico impón ou representa algo, foron medrando, engrosando para constituir o testimonio do que un certamen como este pode conseguir. Un certamen que a través de internet recibe traballos de toda España, de Hispanoamérica, en fin, perto de 1000 traballos cada ano que acoden a Paradela por vía electrónica ou por correo para concursar en algo que leva o nome de Manolo Rodríguez López. É unha satisfacción para todos os que estamos involucrados con esta iniciativa chegar a esta altura, os 24 anos, e chegar con esta salud literaria que ten o certamen de Paradela, pero paro xa, porque esta ten que ser unha mínima introducción.